A misión Artemis abre unha nova etapa e prepara o camiño para futuras misións a Marte. Din os expertos que na zona sur hai auga xeada. Todo saiu baixo o previsto na misión. Os astronautas están xa na Terra, sans e salvos. Viaxaron nunha bola de lume a preto de 3000 graus. Un fito histórico non exento de perigos. Que tal, saúdos, boas tardes. Despois de 43 días de guerra, hoxe o mundo mira cara a Pakistán. A capital acolle a negociación pola paz en Oriente Medio. Unha cita marcada pola incerteza con dúas posicións moi alonxadas e con fortes medidas de seguridade en Islamabad. As delegacións estadounidense e iraniana xa están na cidade. O vicepresidente norteamericano busca a reapertura do Estreito de Hormuz e garantías sobre o programa nuclear. Pola súa banda, os iranianos queren o alto ao fogo tamén no Líbano e que se levanten as accións sobre o país. Mentres tanto, Israel segue atacando o sur libanés. Esta reivindicación vende moi atrás. Nos levamos máis dunha década reclamando aos distintos gobernos de Estado. A falta de inversións, sobre todo na línea Ferrol-Coruña. Pois anticuado, non funciona como é correcto, non hai un horario. Novas movilizacións en Ferrolterra para exixir uns servizos de ferrocarril dignos. Este sábado, veciños da comarca realizaron, xunto con representantes políticos, unha viaxe reivindicativa entre Ferrol e Betanzos para mellorar a comunicación nesta zona. E xa é oficial, a Cañiza perde o til e pasa a ser a Caniza. E tamén cambia a Cangas, que agora será de Morrazo. Pero na maioría de casos o que muda é o artigo que levan diante, como en o Porto do Son ou Pastoriza, sen o artigo adiante. Así, ata 12 concellos e centos de parroquias actualizan hoxe o seu nome para recuperar a forma orixinal do topónimo. Todos os detalles nuns minutos. Sempre foi Cangas do Morrazo, pero se históricamente era de Morrazo, pois benvido seña. Que sempre foi Cangas de Morrazo, porque é a capital do Morrazo. O noso idioma é o galego e hai que volver a conservalo. Así estaba onte Ourense, superando os 30 graus e sendo a máxima de España. Hoxe muda a estampa, sacamos a roupa de abrigo do armario porque as temperaturas caeron bruscamente, case 20 graus en todas as provincias. A fronte que nos afecta trae vento do norte e deixa o litoral en aviso. Vai ser unha fin de semana máis propia do inverno. E hoxe hai partido na Galega. O Leima Coruña recibe o Monbús Obradoiro. Un duelo directo polo liderado no Coliseum da cidade herculina. Ali está Irene Lourido. Sí, os dous equipos, o Leima Coruña e o Monbús Obradoiro, fixeron o último adestramento esta mesma mañá. Fixérono aquí, nesta pista do Coliseum. Un Coliseum que vai estar ateigado pro partido desta tarde. O encontro comeza a 7 e imos velo pola nosa primeira canle. Un encontro que ten aires de ACB. O equipo que gañe este partido dependerá de sí mesmo para conseguir a única praza de ascenso directo á máxima categoría do baloncesto nacional. Despois, no tempo de deportes, nos seguiremos aquí nesta pista do Coliseum con convidados de luxo nestas horas previas do Leima Obra. Os astronautas xa levan máis de 12 horas en terra dende que a cápsula Orión da misión Artemis amerizara pasadas as 2 desta madrugada no Océano Pacífico. E os 4 tripulantes atópanse sans e salvos e xa están pasando revisión médica tras 10 días no espazo. Todo un fito histórico que abre unha nova etapa e prepara o camiño para futuras misións. Din os expertos que na zona sur da Lúa hai auga xeada. Estaba todo calculado ao milímetro. Non había capacidade para erro, pero sí bastante nerviosismo. Tras completar con éxito a viaxe ao redor da Lúa, había que volver a terra e non era doado. Volver a entrar na atmosfera terrestre xunto ao despegue era a manobra máis complicada. Soltaron a cápsula e viaxaron a 40.000 km por hora. A temperatura exterior máis de 2.500 graus. A nave resistiu, logrou reducir velocidade grazas a 11 paracaídas e a cápsula morou no Pacífico de madrugada, exactamente ás 2:07 minutos hora peninsular. Fixo fronte ás costas de San Diego, en California. Posouse a menos d'1,5 km do punto pactado orixinalmente. Foi unha aterraxe de manual, tal e como a NASA tiña planificada.
Misión cumprida. Os 4 astronautas da misión Artemis II están de volta en perfectas condicións. Conseguiron fixar un novo récord. Máis de 400.000 kilómetros. Trátase da maior distancia desde a Terra xamais acadada por un ser humano. 53 years ago, humanity left the moon. This time we return to stay. Apareceron sorrintes e saudando. Agora teñen que adaptar o seu corpo aos ritmos circadianos e medir como a exposición á radiación impactou na súa saúde. We're smiling and in good spirits, and everything we've been hearing from the surgeons is the flight crew is happy and healthy. O presidente Donald Trump felicitou a tripulación a que agarda recibir pronto na Casa Branca. Fin a unha misión histórica do primeiro voo tripulado redor do noso satélite e seguida por millóns de persoas en todo o mundo. Un paso máis pro seguinte reto, volver pisar a Lúa. Importante para futuros asentamentos. A zona sur do satélite, din os expertos, está chea de auga xeada. E imos con outro dos asuntos do día. As conversas de paz que se espera se desenvolvan en Islamabad para buscar a paz en Oriente Medio despois de 43 días de guerra. As delegacións estadounidense e iraniana xa están en Pakistán. Dende estadounidense, o presidente Vance chega con 2 encargas de Trump: conseguir a apertura do Estreito de Hormuz e garantías sobre o programa nuclear. Por parte da iraniana, deixan claro que para negociar antes teñen que cumprirse 2 requisitos: o desbloqueo dos activos iranís e que o alto fogo declarado o mércores na zona se estenda ao Líbano. Polo de agora, Israel continúa atacando o sur libanés e os cazas sobrevoan a capital Beirut, aínda que xa se están producindo contactos para valorar ese posible alto fogo. O goberno libanés xa anunciou que o martes se reunirá con Israel en Washington con este fin. O presidente do goberno chega a China na súa 4ª visita ao país e volverá a reunirse co presidente Xi Jinping. Chegou a Pequín cando a súa muller Begoña Gómez nun avión da Forza Aérea Española. A axenda oficial comezará o luns. O goberno busca que China poida desempeñar un papel relevante na reducción das tensións nos conflictos internacionais activos. Ademais, pretenden reforzar a cooperación económica e acceder a materiais fundamentais para o desenvolvemento da industria tecnolóxica en España. Unha viaxe que coincide coa segunda semana do xuízo contra Ábalos, Koldo e Aldama polas supostas irregularidades na compra das máscaras na pandemia. O PP acusa ao presidente do goberno de fuxir ante os escándalos. Elías Bendodo considera que Sánchez debe dar explicacións ante unha corrupción que se coñece ata na China, dixo. Esta semana hemos asistido a una cadena de escándalos que impactan de lleno en el gobierno y otra vez más en el partido del gobierno, que en cualquier país de la Unión Europea, creedme, provocaría dimisiones inmediatas y, evidentemente, convocatoria de elecciones. Es decir, en el Peugeot iba Koldo conduciendo, el de copiloto, Ábalos y Cerdán. Y ahora no conoce a ninguno. Andalucía está inmersa xa na precampaña de cara ás autonómicas que se van celebrar o próximo 17 de maio. Hoxe o candidato do PP e actual presidente da comunidade presentaba en Granada os equipos de candidatos. Foi nun acto no que defendeu a súa xestión nestes últimos 4 anos e avanzou algunha medida de futuro, como a eliminación do imposto de sucesións entre irmáns en materia de vivenda. Paralelamente, a candidata socialista María Jesús Montero protagonizaba un acto en Cádiz. Nel presentou o que será o eixe central da súa campaña, toda unha serie de medidas no que o ámbito sanitario que deu a coñecer baixo o lema Plan Montero, a nova sanidade pública. Entre os compromisos anunciados salienta o acceso a un médico de familia en 48 horas e a eliminación das listas de espera por lei. Gracias. O rei Xoán Carlos recibe en París o premio especial do libro político pola publicación das súas memorias. As súas fillas Helena e Cristina e tamén o seu neto Froilán acompañárono nun acto multitudinario. O premio recoñece o papel histórico que mantivo o monarca na transición democrática española e o seu labor como transmisor da memoria política. Xoán Carlos elixiu París como primeiro país para publicar as súas memorias que tutilou Reconciliación. En Galicia, as familias terán máis facilidades para acceder a unha vivenda pública. Nunha mensaxe en redes sociais, Alfonso Rueda lembra a medida que anunciou esta semana no Parlamento de que van a aumentar o límite de ingresos para poder optar a un piso protegido. Ata agora, unha parella cun fillo que sumara 2.250 euros mensuais quedaba fora. Ese tope aumentará ata 3.500 euros ao mes. O presidente remarca, ademais, que ampliarán o colectivo pro que se reservarán vivendas públicas.
Reservamos parte desas vivendas que van salir á venda, un 25% para menores de 36 anos e un 30% para os que esteades entre 36 e 45 sempre que teñades fillos ao cargo. En Galicia temos un objetivo clarísimo, que é duplicar o parque público de vivenda. Agora hai 4.000 e queremos que haxa 8.000 de aquí ao 2028. En vivenda seguimos defendendo que, mentras algúns fan filosofía e teorías, junta o que falla é construílas. E hai reacción do PSDG ao debate do Estatuto de Autonomía celebrado esta semana no Parlamento galego. Os socialistas queixanse de que o PP non atendera a gran maioría das propostas presentadas polo seu grupo. O Socialista presentou 40 propostas concretas para mellorar a vida dos galegos e das galegas e rexeitaron 38. Iso non é gobernar, iso é bloquear solucións. E, mentras tanto, o 68% do que propón o Partido Popular é pedirlle cousas a Madrid. E así é imposible. Reivindicar a falta de inversións, sobre todo na línea Ferrol-Coruña. Pois anticuado, non funciona como é correcto, non hai un horario. Como acaban de escoitar, dende o Foro Cidadán polo ferrocarril exixen un servizo ao nivel do século XXI. E por iso continúan cas mobilizacións. Este sábado realizaron, xunto con representantes políticos da comarca, unha viaxe reivindicativa pola mellora do tren en Ferrolterra. O Foro Cidadán polo ferrocarril leva con esta loita desde hai máis dun ano e reanudan as medidas de presión. A xornada comezaba cunha concentración na estación de Ferrol ás 8:30 da mañá, acompañados pola música do grupo Agarimo. Desde o foro reclaman a modernización do trazado e a conexión por tren en Ferrolterra. Reivindicar a falta de inversións, sobre todo na línea Ferrol-Coruña, e as constantes averías e incidencias que hai na línea de ancho métrico entre Ferrol e Ribadeo. Que se electrifique a vía, que haya reforma do trazado. Tamén tenemos pendiente unha reunión co secretario de Estado de Infraestructuras. Despois partían en tren rumbo a Betanzos. Ali foron recibidos pola súa alcaldesa. Os participantes acudiron a pé ata o centro da vila, onde se leu un manifesto para dar paso ao percorrido de retorno. Nesta viaxe reivindicativa participaron alcaldes e concelleiros de distintos grupos políticos dos municipios que atravesan o tendido ferroviario na comarca. Reclamar ao Ministerio de Transportes do Goberno de España un tren do século XXI. Non pode ser que o desprazamento entre Ferrol e a Coruña leve 1 hora e 15 minutos e o desprazamento, por exemplo, entre Coruña e Santiago menos de media hora. Levamos máis de 100 anos de atraso e, dende logo, moitas décadas con respecto a outros puntos do país e, polo tanto, é unha reivindicación xusta. Estas actividades de difusión e sensibilización demandan, por tanto, a modernización das liñas Ferrol-A Coruña e Ferrol-Ribadeo, o establecemento de liñas de cercanías e a inclusión no eixe atlántico e no corredor atlántico de mercadorías. Pensamos que non nos poden deixar de lado. Somos optimistas porque temos a razón e porque temos a cidadanía detrás. Tiñamos un tren directo a Madrid, levaba un montón de horas, pero ahora xa non o temos. O Foro Cidadán polo ferrocarril continuará cun calendario de actos reivindicativos a prol dos dereitos dos veciños de Ferrol, Eume e Ortegal. Hai unha semana un incendio calcinou a casa dunha familia en Trarigo, no concello de Bande. Dende entón, as mostras de solidariedade fóronse sucedendo. Aínda así, dende o concello decidiron dar a coñecer o acontecido para todos aqueles que queiran axudar. Laura Álvarez. O Concello de Bande decidiu canalizar a axuda abrindo unha conta corrente na que aqueles que o desexen poidan aportar o que consideren. Nas últimas horas compartirona en redes sociais para facelo chegar o maior número de xente posible e axudar os seus veciños na reconstrución da vivenda afectada. As lapas comezaron na parte máis bella da casa, onde tiñan a cociña e o salón. 7 días despois, retirados os cascallos, só quedan as paredes. Levan unha semana traballando sen descanso coa axuda e o ánimo din de moita xente. Xa desde o primeiro día, colaborando con nós en todo, aí cada un iba facendo o que podía, traballando aí o apoio, que iso vale moito de estar á beira de un, e agradezo a todo o mundo que veu. O que non veu, que me apoiou por teléfono tamén, pouquinho a pouco, según se poida ir así subindo, e va diante.
Eles resultaron ilesos tamén o anexo onde viven dende o incendio. As lapas levaron o esforzo de moitos anos e boa parte das súas pertenzas, así que agora toca empezar de novo. O Concello decidiu abrir unha conta bancaria para canalizar a axuda que ofreceron e ofrecen moitos veciños. Vemos que o necesario era a aportación económica para poder pois facer a obra que necesitan, non? Entonces, bueno, pois xa digo que máis que un acto de xenerosidade económica, creo que é un acto de humanidade, de unión e de comprensión ca nosa xente, que xa digo que sale da propio pobo, da propia veciñanza. Calquera chega é benvida, que ao ser moitos, pois sempre suma. A conta estará aberta durante mes e medio e pasado ese tempo entregaranlle o recadado á familia afectada. En Castellón, na localidade de Nules, a Garda Civil detivo 7 persoas por explotar 80 persoas en condicións de semiescravitude. As vítimas vivían hacinadas en moitos casos sen auga e sen luz. Obrigábanas a traballar no campo ata 13 horas ao día sen descanso e cunha remuneración inexistente ou mesmo simbólica. A organización captaba persoas en situación de vulnerabilidade en distintos países mediante falsas ofertas de emprego. E susto no mar, a pasada tarde en Malpica. Un pai e a súa filla menor estiveron a piques de protagonizar un tráxico accidente na praia da Area Maior ao seren arrastrados pola corrente mariña cando se bañaban. A intervención rápida de 4 surfeiros que se atopaban no areal evitou que o incidente acabase en traxedia. Unha testemuña chamou o 112 Galicia para alertar da situación e comunicou que ia intentar o rescate usando táboas de surf. A central de emerxencias mobilizou de inmediato varios medios, pero pouco despois os propios servizos de emerxencia recibiron a confirmación de que o rescate fora exitoso. Pai e filla estaban fora de perigo e non necesitaron atención sanitaria. E o meu coche aquí, justamente onte, 28 graus. Pero hoxe ha de ver que con manta na cabeza. Mañana llueve, ven ahora el paraguas. Pero mira, no vas a la playa, pero te pones a correr por aquí y ya está todo bien. Hacer gimnasia. Todo Evo para entrar en calor. E que pasamos do verán con temperaturas por riba dos 30 graus en varios puntos da comunidade, a máxima estivo en Ourense ao inverno. Cambio radical cunha baixada de case 20 graus en todas as provincias. O caso da cidade das Burgas é un exemplo e semella que mudamos de estación porque volven os avisos ao litoral. Demetrio Morenza. Sí, de feito aquí en Coruña temos un aviso laranxo que estará activo hasta mañá ás 3 da tarde na costa da Coruña e na Mariña de Lugo, e un aviso amarelo nas rías baixas, neste caso por vento. E as temperaturas, como decidas agora mesmo, nada que ver co que se viviu onte, pasamos desas máximas que superaron nalgúns puntos os 30 graus, en moitos puntos de Galicia os 25, a máximas como aquí na Coruña que non pasamos dos 12, así que se onte escapábamos do sol en busca da sombra, hoxe buscamos precisamente o contrario, o sol, para escapar do frío. Xornada invernal con baixadas xeralizadas nos termómetros de ata 15 graus en moitos puntos de Galicia despois de desfrutar en días previos de tempo solleiro. Se en cidades como Ourense onte superáronse os 32 graus, no día de hoxe Meteo Galicia non contaba con que as máximas chegasen máis aló dos 15. Mesma situación noutras cidades do interior como en Santiago de Compostela, onde os termómetros chegaron aos 28 graus onte e hoxe apenas rozan os 12. Xa se podía ir á playa. Pero hoxe ha de ver que ir con manta na cabeza. Eu sei que hasta o verán aquí en Galiza, co clima oceánico que temos, non podemos confiar en que faga calor. Es impredecible ya el tiempo, porque hoy salí con una casaca, con una chaqueta que dije, y ahora tengo calor, después tengo frío, ¿sabes? A xente que ven de fora un pouquiño máis, eu diría 18 graus, 19, sin estiar así de norte tamén. Al frío no hay que tenerle miedo ni a la lluvia. Que viene de allí arriba o viene de allá abajo, ¿qué más da? Sonte Galicia quedaba baixo a influencia das correntes cálidas de aire procedentes de África. A chegada de baixas presións dende o norte de Irlanda supuxo un desplome pronunciado das temperaturas. Ter aire cálido no mes de abril, poder chegar a tocar os 30 graus, pois é algo do que temos registros anteriores, unha situación como a de hoxe, na que temos temperaturas baixas, que en algúns puntos non chegan aos 15, pois tampouco é completamente raro na primeira quincena de abril. O que si é un pouco máis raro ou extraordinario é ese cambio tan brusco de un día para outro. Ademais do frío, as borrascas chegan acompañadas dunha alerta laranxa no litoral noroeste por ondas de entre 4 a 5 metros de altura, que tamén afectarán en
en menor medida as Rías Baixas. O estado do mar empeorará de cara a mañá con ondas xa de 6 metros, polo que se recomenda non achegarse ás zonas expostas da costa. A Consellería de Medio Ambiente presentou esta mañá en Santiago a nova campaña que anima a cidadanía a usar o colector marrón, destinado a residuos orgánicos biodegradables. A recollida separada xa está implantada no 94% dos concellos. Votos en rama, nin confusión, o marrón, marrón. Espiña da faneca, pelos de almón, o marrón. Co lema "Comarrón somos máis verdes", búscase que os usuarios separen do lixo xeral os restos de comida, vexetación ou as borras do café. Que o fagan as familias e tamén sectores como o da hostelería. 3 marquesiñas instaladas en Ferrol, Lugo e Santiago, adobiadas con material orgánico, visibilizan esta nova iniciativa. Galicia leva invertido nos últimos anos 70 millóns de euros, tratándose da única comunidade autónoma que ten toda a infraestructura pública para que a xente poida utilizar o contenedor marrón, que é o que botamos no contenedor marrón, pois os restos de comida, os restos da froita ou os pousos de café, por exemplo. Un concello que xa leva anos involucrando a poboación en facer unha boa xestión da materia orgánica é o de Santiago. Máis de 6.000 familias solicitaron a tarxeta electrónica que lles permite deixar o lixo orgánico nestes colectores que hai en todos os barrios. Uso para botar materia orgánica e, bueno, despois tamén é verdad que teño un pequeno depósito na casa de composts para as miñas plantas e demais e o resto pois para o contenedor marrón. Pois a cebola, pelas a cebola, pelas os allos, todos estes restos son os que son a verdade o noso orgánico, as montas de plátanos, bueno, estas cousas, e sí que xeramos bastante, igual 2 veces a semana hai que levar. Dispón ademais de 10 illas de compostaxe, a onde se poden levar os residuos orgánicos para transformalos in situ, un servizo que empregan os veciños e tamén os hostaleiros. Generamos moito orgánico que podemos evitar metelo ao lixo xeral, non? E cumpre unha doble función. Por un lado, unha forra de custes para o servicio público e por outro lado, pois facer o compost que, pois, non sei se foi onte ou antonte, viñeron os veciños por el, porque se fixe un reparto do compost que se xenera aquí, pois para as hortas, para as plantas, para os xardíns, para todo, para o que se utiliza o compost. Ademais, na cidade e no rural de Santiago xa é natural atopar composteiros individuais para a materia orgánica das hortas. Desde o Concello distribuíron máis de 1900 que permiten ter materia para estercar a terra. De chaval xa, que é Cangas de Morrazo, ou do Morrazo, como queiras chamarlle. De Morrazo ni do Morrazo, existe Cangas nada máis. Pois este sábado a Cañiza xa se chama oficialmente a Caniza. Mondariz Maleario prescinde do guión Campo Lameiro e xa o Campo Lameiro. Pensei que tolearas, pero non estamos toleando. É así, hoxe, ata 12 municipios galegos estrea nome, Raquel Gandoi. 12 concellos, entre eles este no que nos estamos hoxe, Cangas de Morrazo, que ata onte aínda era Cangas, sen referencia á península que habita. 182 parroquias e 2.335 lugares que hoxe cambian de denominación. A modificación dos topónimos oficiais é produto do estudo do Seminario de Onomástica da Real Academia Galega da Lingua e non está en base a antollos, senón en base á etimoloxía, a documentación histórica, o uso oral e escrito e tamén a tradición gráfica. A actualización do nomenclator do 2003, o Dicionario da nosa toponimia, busca recuperar as formas que foron substituídas por outras alleas á lingua galega. Alfoz é desde hoxe Alfoz do Castrodouro. Cangas é desde este sábado Cangas de Morrazo. Así que as súas rúas, algo pouco habitual, acolleron un debate lingüístico. Es mejor, a ver si así ya solucionamos el problema definitivamente y sabemos cómo se llama el pueblo donde vivimos. De onde eres? De Cangas. Cangas do Onís? No, Cangas do Morrazo. Sempre dixemos Cangas do Morrazo, o de non sei onde sale. Eu coñezo xente que traballa na Comisión de Toponimia e saben o que fan. Recurren a documentos históricos, falan ca xente máis bella, etc. De chaval xa, que é Cangas de Morrazo, ou do Morrazo. Diferencia de Cangas de Onís a Cangas de Morrazo, que está ben? Estou totalmente de acordo que o noso idioma é o galego e hai que volver a conservalo e volver a restaurar os erros que se han cometido ao largo da historia. Salvagardar a identidade mantendo e recuperando os nomes históricos dos lugares de Galicia.
Con esta filosofía de fondo, o Goberno galego aprobou o novo nomenclátor de Galicia 2026. Nel desaparece a cañiza e nace a caniza. Pareceme ben porque además si se dice que, bueno, si somos galegos, pois por que non poñerlle ese nome en galego? No, está ben, porque si está en gallego, non? Encólleme moi mal, porque eu estou acostumbrado a decir la cañiza non a caniza. Cerdedo, Cotobade, Mondariz Balneario e Oza Cesuras agora escríbense sen guión. A Ribeira de Piquín, o Campo Lameiro, o Castro de Caldelas, o Porto do Son, o Ríos, todos van precedidos oficialmente do artigo. A Pastoriza retírao e xa é Pastoriza, sen máis. A futura Lei Galega de Educación Digital será pioneira a nivel estatal. O sistema educativo regulará a inteligencia artificial, utilizándoa como apoio. Así o destacou o conselleiro de Educación na inauguración dun congreso sobre estas tecnoloxías e o ensino. Román Rodríguez destacou que o uso da IA estará sempre baixo supervisión humana e terá carácter auxiliar, sobre todo nos aspectos relacionados coa atención á diversidade nas aulas. Porque as súas potencialidades son enormes. Sen ir máis lexos, pois é unha ferramenta importantísima desde a perspectiva da atención á diversidade. A inteligencia artificial nos permite, por exemplo, adecuar contidos educativos ás características do alumnado, nos permite xenerar tamén procesos de aprendizaxe personalizados, en definitiva, nos permite tamén axudar a quen máis o precisa. E cada 11 de abril comemórase o Día Mundial do Parkinson, unha xornada que vai máis aló da concienciación. É un momento para escoitar, comprender e cambiar a mirada sobre unha enfermidade degenerativa que, malia afectar a máis de 10 millóns de persoas no mundo, segue rodeada de descoñecemento. Van facer 9 anos do diagnóstico oficial de Susana, aínda que ela, médica de familia, xa conectara os seus síntomas co Parkinson bastante antes. Durante o proceso de aceptación, aprendeu a abrazar o presente. Porque yo a lo mejor estoy bien ahora y entro en un momento porque sí, porque pues me empiezo con dolor, empiezo a encontrarme mal y es así, es momento a momento, hay que vivirlo en el momento. ¿Estás bien? Aceptas como el tiempo en Coruña igual, que hace bueno y te tienes que ir a la playa, pues igual con el parque, si te encuentras bien, haz cosas. Adora nadar na piscina e xoga ao tenis de mesa. A maiores asiste ás terapias da Asociación Parkinson Galicia Coruña, un lugar no que atopou profesionais comprometidos, empatía e acompañamento. Ese acompañamento imprescindible que Javier, home de Encarnación diagnosticada en 2021, compara co dun adestrador. Nosotros no jugamos los partidos, pero sí creo que somos una parte importante en el apoyo que tenemos que darles. El apoyo, tal y como yo lo veo, no es el estar encima de ellos y hacerles todo, sino más bien es un poco lo contrario, es decir, animarles a que sean capaces de hacer por sí mismos lo que todavía son capaces de hacer. Hai moitos máis síntomas que os tremores que todos asociamos rapidamente co Parkinson, alteracións na voz, cambios na expresión facial, lentitude de movementos. Compre loitar contra a imaxe simplificada que persiste sobre unha enfermidade que afecta máis de 160.000 persoas en España. Con Parkinson hai moito xuicio, moito prexuicio, hai a falta de comprensión e en moitos casos hai rexeitamento. A veces a persona non entendemos, unha persona que anda mal pola rúa, vai drogado, ou vai alcoholizado, ou vai... Entón hai que entender moi ben que esa persona non vai reaccionar do mesmo xeito que reacciona habitualmente, porque a capacidade de procesamento vai máis lento. O descoñecemento ergue barreiras que deben desaparecer, así o exixiron as persoas reunidas na Praza de María Pita durante a lectura do manifesto co que se conmemorou o Día Mundial do Parkinson na Coruña. Pois o Parkinson é unha das enfermidades indicadas a tratar con balneroterapia. O uso das augas termais axuda a aliviar a dor, mellora a mobilidade e permite reducir o consumo de fármacos en doentes crónicos. Futuros médicos fórmanse estes días no balneario de Lugo na cura termal aplicada ás enfermidades reumáticas. Nós estivemos con eles. As enfermidades reumáticas son a principal causa de discapacidade en adultos. Coa balneroterapia, os doentes teñen menos dor e mellora a súa mobilidade. Enfermedades reumáticas crónicas, para enfermedades reumáticas inflamatorias en caso de que no estén en ningún brote agudo, en casos de lumbalgia crónica.
Tamén ten beneficios nas afeccións respiratorias, neurolóxicas e da pel e reduce o estrés. É un xeito tamén de darlle unha vía ao paciente de que se non ve resultados, porque hai patoloxías que son moi complicadas de tratar, a dor é moi complicada de tratar, entón se non ve resultados, pois isto é unha opción. É verdade que se utiliza moito como para relaxarse, descansar, etc., pero moitas veces non se sabe como o beneficio terapéutico que pode chegar a ter. Eles forman parte do grupo de futuros médicos que estes días se forman no balneario de Lugo na cura termal. Coñezan de que xeito os tratamentos nos balnearios poden axudalos nos tratamentos dos pacientes que les traten, porque ademais está demostrado que a cura termal produce un importante aforro en fármacos. Aprenden as propiedades das augas termais para tratar unha doenza, pero tamén para previla. Que habían venido al balneario en los meses previos al cierre a la pandemia de COVID, pues habían tenido menos hospitalizaciones y habían tenido mucha menos gravedad. Estas actividades forman parte do programa da Cátedra de Hidroloxía Médica da USC. Que van ter pois o termalismo presente pois para aplicar pois terapias e que tamén pois os hotéis balneario pois poidan ter ocupación tamén gracias pois a esta parte médica. En países como Francia, Italia, Portugal ou Alemaña, a balneroterapia está incluída no Sistema Nacional de Saúde. A eclipse total do 12 de agosto será unha boa ocasión para que a comunidade científica teña máis datos sobre como lles afecta este fenómeno aos animais. Sábese que algunhas especies adoptan hábitos nocturnos, mentres que outras amosan sinais de medo. A comunidade científica explica que moitas especies reaccionan con confusión ante a escuridade súpeta provocada por un eclipse total de sol. Como explica a veterinaria Xeana Costas, os cans e os gatos poden asustarse pola alteración inesperada do seu horario. Sí que se coñece que o que máis pode afectar o comportamento, desorientación polo ritmo circadiano, é dicir, o aumento da escuridade, a reducción de luz, en certa medida, depende da intensidade que sexa, pois pode confundir os animais e incluso asustarse. Sábese, por eclipses anteriores noutros lugares, que algunhas especies cambian a súa conduta e interrompen a súa actividade diurna. Por exemplo, animais de granxa como as vacas volven á corte a medida que empeza a escurecer. Tamén as aves e os paxaros regresan antes aos seus niños. Certas especies máis sensibles, como poden ser algunhas aves, que pode afectar a orientación e cousiñas así, vense máis afectadas por este tipo de cambio. A eclipse total de sol do vindeiro 12 de agosto será unha boa oportunidade para que a comunidade científica recolla máis datos sobre como inflúe este fenómeno no comportamento animal. E fíxense que imaxe nos acaba de chegar. Aconteceu esta mañá en Ribadeo. O condutor dun coche perdeu o control do vehículo e caeu por un oiro duns 20 metros. A pesar da aparatosidade do accidente, tanto o condutor como a outra persoa que o acompañaba só tiveron feridas leves. Aí están vendo a imaxe que lles comentábamos. O coche quedou nunha parte da ría a que non chegaba a marea. O condutor, iso sí, deu negativo nas probas de alcolemia. Ben, cambiamos de asunto. A parroquia de Niño d'Águia, en Xunqueira de Espadanedo, viaxa ao pasado para celebrar a súa fornada tradicional. Así é, volve hoxe a comezos do século XX para poñer en valor a súa olería. Andrea Otero, como se está vivindo? Pois con moita intensidade, porque como dicides aquí en Niño d'Águia, en Xunqueira de Espadanedo, hai unha longa tradición deste oficio tradicional da oleiría. O que máis destaca do barro desta zona é precisamente esa cor intensa amarela que ten o barro, e pois tamén a súa textura. De feito, nesta xornada o que se vai facer é recrear todo ese proceso de cocción das pezas. A xornada xa comezou coas mulleres, coas apañadeiras, levando as pezas ata os fornos dos cacharreiros nas cestas que suxeitan na súa cabeza, que así é como se fai tradicionalmente, e estas xornadas son pois para renderlle homenaxe a todo o traballo da súa vida. E iso non é todo, porque pola tarde tamén teremos fiadeiro, e para poñerlle fin a estas xornadas haberá unha foliada tradicional. Efectivamente, Niño d'Águia é terra de barro e terra de tradición oleira. Entonces nada, para nós é un privilexio poder demostrar o que é o noso.
ímolos as mulleres faguer o reflexo das apañadeiras que iban levar os cacharros desde as casas, desde este barrio de aquí, aos fornos que eran para cocer, pois, ao mellor 20-30 familias. E cando cocían a louza, que rollan na cabeza con cesto, apañalas da casa ao forno, porque había 2 fornos públicos. Bueno, intentamos axudar un poquinho a aldea, a recuperar a tradición e intentamos vir sempre que nos é posible a esta festa. E os libros tamén deberían acompañarnos sempre nas nosas vidas, aínda que non sexan perfectos. Na librería Galgo Azul da Coruña reuniron un bo feixe de exemplares con pequenas marcas na cuberta, errores leves de impresión ou algunha dobrez nas páxinas se montaron a primeira feira de libros tarados. Unha oportunidade para mercar a prezos reducidos obras narrativas, contos e novelas gráficas que manteñen intacta a súa calidade literaria. A artista viguesa Vanessa Álvarez dá un paso máis na súa carreira en Nova York con esta mostra que van ver agora. Hábitat é a súa primeira exposición individual tras anos deixando pegada cos seus murais na Gran Mazá de Nova York. Nesta exposición, chea de simbolismo, plasma a súa experiencia como nai e inmigrante a través das pezas de gran forza visual e emocional. Un traballo que conecta o seu universo máis íntimo coa arte urbana. Ademais, ten outro gran reto por diante, un mural de máis de 500 metros no emblemático Lincoln Center. Esta tarde poderán gozar en directo na primeira canle da televisión galega do derbi do básquet galego. Sí, o Obradoiro e Leima Coruña enfrontanse nun partido con moito en xogo. Iria Soengas. Sí, os dous equipos galegos enfrontanse esta tarde nun encontro cargado de emoción. O Leima Coruña e Malo Obradoiro chegan entre os primeiros clasificados a un derbi que será decisivo pro ascenso directo á Liga Endesa. O partido xógase a 7 da tarde na Coruña nun coliseum que vai estar ateigado porque xa hai días que non quedan entradas. Iso sí, van poder seguir o partido en directo na primeira canle da televisión galega e tamén aquí nesta Praza Roxa de Santiago en que se vai instalar unha pantalla xigante pros seareiros do Obradoiro. Intentamos coller entradas, pero bueno, estaba complicado, creo que a repartiron entre os socios deles, entonces, pues sí, en principio por la televisión somos afeccionados ao Obradoiro, verémoslo, sí. O que saia ganador ten moitas papeletas para ascenso directo, con lo cal, pues bueno, aparte un derbi, un partido moi bonito, entonces sí, será un partido, en principio, trascendental, sí. Hombre, sí, se juega el liderato en principio, entonces sí es importante. Complicado, pero importante. Son los dos mejores equipos, entonces, bueno, sí, un buen partido. Pois partidazo, haberá que estar atentos. De seguido chegan xa os deportes, hoxe, xa saben, dende o Coliseum da Coruña para vivir este derbi galego do baloncesto. Un partido que lles recordamos poderán seguir en directo nesta canle a partir das 7 da tarde. Nos despedímonos, que pasen un bo día. Teña boa tarde.